benvidos, benvidas á 17ª sesión plenario. Benvidos, benvidas á primeira eliminatoria dos oitavos de final. Grazas a todos e a todas as que participastes en sesión plenario, pero xa só quedan 16. Comezan as eliminatorias a cara de can por ver quen chega á final. E como sempre en sesión plenario temos o noso colaborador, ao xerente da discoteca Hermo e do bar Paz Tiboremeira, don Plenario Veiga. Que tal, Plenario? Moi boas. Moi boas, aquí estamos. Deseando empezar co mejunje. Pois aí imos remexer un pouco o mejunje e nesta primeira pócima saenos dous concursantes. O primeiro deles temos que ir cara a zona norte da provincia para saudar o xogador do Folgueiro, a Marcos Calvo, máis coñecido como Quiños. Que tal, Quiños? Moi boas. Boas, Iván, que tal? Por aquí Xa andamos. nos oitavos de final e tamén metidos aí nesa última fase da temporada no Folgueiro. Como está o equipo? Como están as sensacións aí polo vice do equipo, Marcos? Bueno, estamos chegando a duro e o Meira non cede. Vai estar complicada a cousa. Deixa aquí un oso duro, Deixa aquí un oso duro. Sí. Pois emocionante, iso sí, está esa recta final tamén da segunda regional, se non é o primeiro posto que está agardando o Folgueiro, o que si xogará será ese playoff, que de seguro tamén estará moi interesante. Un playoff que ao mellor poden xogar o Cospeito e o Muimenta, que creo que son os dous equipos do noso outro concursante, Adrián Paz Tucho. Que tal, Tucho? Moi boas. Moi boas, Galarza, Plenario, Marcos, aquí estamos. Porque Tucho, temos que dicilo, para que non haxa ninguna dúbidas. Naceu en Muimenta, pero xogou en Cospeito, onde tamén estudou, onde tamén se criou, onde ten moitos amigos, tamén xogou algo no Muimenta, agora deixou un pouco o fútbol en activo de lado, pero está aí entre os dous sitios que haxa paz. Creo que xa ten aí unha bufanda detrás que acredita que o noso derbi ten que ser cousa unida, non, Tucho? Sempre, a ver, este ano pasa, están os dous aí arriba, parece que o Muimenta se quer descolgar, pero bueno, queda moita festa aínda, a ver que pasa. Bueno, non descolgues a bufanda, pase o que pase, ti deixa aí, e veremos a ver que pasa agora nestes oitavos de final. Pois, se vos parece, imos comezar esta eliminatoria dos oitavos de final. Como sempre, 5 preguntas para cada un, a modo de quenda de penaltis, o que máis acerte accede aos cuartos de final. Comezamos, como deu a orde ese sorteo, por Quiños. Quiños, vai a primeira. Que equipo lucense da preferente ten un nome que significa o sitio onde se vive de maneira fixa ou habitual? Dalle. A residencia. Sí, señor, resposta correcta. A residencia, que está loitando aí por seguir na preferente, facendo unha boa temporada, bueno, intentando non pasar apuros. A residencia, resposta correcta. Pois vai agora a quenda para Tucho. En que campo de fútbol ten a residencia a súa residencia? Dalle. Na Cheda. Pois resposta correcta tamén, a Cheda. A Cheda, ese campo onde podes ver o fútbol, dende dentro, dende fora, dende a carretera. Entonces, eso é unha maravilla. Efectivamente, ali dende o aparcamento, dende a beirarrúa, podes presenciar os partidos maioritariamente da residencia, pero na Cheda, evidentemente, xóganse tamén máis partidos, aínda que a sede da residencia, as oficinas están ali nese campo da Cheda. 1-1 nesta primeira rolda, imos a pola segunda, de novo para Quiños. A que futbolista que estaba no Villalbés lle xurdiu a opción de fichar polo Ribadeo a finais de febreiro? Dalle. Nada, paso. Non me Se acordo. queres, Quiños, unha segunda oportunidade que volvemos dar aos dous, volvo a ler a pregunta. A que futbolista que estaba no Villalbés lle xurdiu a opción de fichar polo Ribadeo? Na pregunta
hai unha pista. Nah. Non me acordo. Vouche dicir un nombre calquera, Aitor. Xa incorrecto. Pois xurdiulle a Xurde. Jorge Méndez García tuvo a opción de fichar polo Ribadeo e cambiar de aires. Xurde. Claro. Pois a Xurde xurdiulle esa oportunidade, por iso che comentaba que había unha pequena pista aí na pregunta, o futbolista asturiano, con pasado tamén no filial do Club Deportivo Lugo, que chegara ao Villavés non había moito tempo, e que agora, nas últimas semanas, fichou no Ribadeo. Quenda para Tucho. Que Ferreiro, que non é de Río Torto, ven de fichar na Sarriana procedente do filial do Villalbés. Dalle. Leva outra pista a pregunta. Un Ferreiro que non é de Río Torto, que estaba no filial do Villalbés e ven de fichar na Sarriana. No filial do Villalbés. De David Ferreiro. Pois non, é incorrecto. Diego Ferreiro. Diego Ferreiro que estaba, bueno, xogando en terceira regional, ben sabemos que a categoría eso lle quedaba un pouco pequena e agora, bueno, agora vai estar en preferente. Diego Ferreiro. Futbolista que xa debutou co primeiro equipo en terceira, tamén xogou na preferente co Santavallés, e que este ano se quedou nese proxecto do filial, deixouno aí arriba na clasificación ben colocado para ascender, e xoga estes últimos meses de temporada na Sarriana en preferente. Continuamos 1-1 no marcador, imos a terceira rolda de preguntas. Taquiños, con que alcume se coñece o futbolista do Castro Diego Pardeiro Morado? Dalle. Alcume futbolístico de Diego Pardeiro Morado. Xogador do Castro. Dieguito. Pois non. É todo un clásico. Dumi. Que é capitán e a vez tamén director deportivo no Castro. Pois ese é o alcume de Dumi, futbolista con pasado tamén en moitos equipos da provincia. Imos agora para Tucho de novo. Con que alcume se lle coñece o futbolista do Taboada Rubén Moscoso López? Dalle. Mosqui. Pois sí, pois é correcto. Tirache así ao aire, ou? No, sonábame. Ah, pois sí, Mosqui. Mosqui é o seu alcume, un auténtico mosquito para as defensas, me parece. Claro que sí, un auténtico incordio para defensas, o futbolista actualmente do Taboada, creo que a sexta temporada seguida no Taboada, futbolista de Taboada, pero que anteriormente militou en equipos tamén como Lemos, na zona sur. Pois, victoria momentánea de Tucho, 1-2, pero ainda queda sesión, imos para a cuarta rolda de preguntas. Esta temporada, Quiños, na terceira división, hai 2 equipos lucenses, pero cantos hai en total nesa terceira federación? Dalle. En total, é dicir, o número Contando exacto. os equipos lucenses. Non sei se volve a ser de 20 agora. 20. Incorrecto, son 16. Habitualmente viñen sendo 20. Este ano son 16. Sí, esa reestruturación que está facendo a Federación das Ligas este ano, curioso, foi chamativo, xa a principio de temporada,
e o está sendo agora, porque a Liga evidentemente é moito máis curta, son 16 equipos na terceira división, no que temos a representación do Viveiro e do Racing Villalbés. Imos de novo para Tucho. Pregunta que pode ser a da Vitoria. Tucho, esta temporada na Preferente Norte hai 5 equipos lucenses. Cantos hai en total? Dache. 21. 21. Pois é correcto. Aquí siguen sendo 20. De momento aquí non variou o tema. 20. Imos para a última rolda, co resultado de Quiños 1, Tucho 2. E a última rolda comeza pola seguinte pregunta para Quiños. Quiños, cal é o concello lucense situado máis ao sur cuxo único equipo xoga na terceira rexional? Dalle. Especificamos o do sur para que non haxa problemas despois, máis en concreto no sur leste da provincia, un concello que xa limita con Ourense, que xa limita tamén con outra comunidade, ten un equipo na terceira regional e é o concello que está máis ao sur leste da provincia. Nin idea. O Incio. No, pois é incorrecto. É o Quiroga. O Quiroga, que xa temos falado neste concurso do seu campo, que se chama o San Martiño, do concello de Quiroga. Pois é o Quiroga, que actualmente está competindo aí por subir a segunda regional. Con esta non acerto de Quiño, xa teríamos a vitoria de Tucho, pero imos facerlle a súa correspondente pregunta, que tamén vai de xeografía. Cal é o concello lucense situado máis ao norte, cuxo único equipo xoga en segunda regional? Dalle. Concello, verdad? Concello. Neste concello, nestes momentos, só hai un equipo e xoga na segunda regional. Marcos, como se chama o teu concello? Ese... Polgueiro non. No, xa o sei tamén, meu. Ese concello será... Cervo, pode ser. O Vicedo. Vicedo, bueno. Esta era boa Paquiños. Non fallaba. Sabía que era o de Marcos, pero nunca ali fun. Bueno, algo sabías polo menos. E non fucho o fuciño do porco. Ai, sí, carallo, sí, que subir aquilo andante lita. Pois logo estiveches. Sí, sí. Eu fui Logo co meu... estiveches por ali. Fui un día co meu abuelo ali, estaba fudido do porco, metín o coche, caso metín as tasas escaleras. Pero non quixo saber nada de ir paticar por ali, Bueno, xa fun tamén ao maratón do Vicedo, ao Barqueiro, xogar tamén a Mañón. Bueno, iso é cruzando a ría. Da Coruña. Ali anda, que máis ten? Pero estar estiveches, Sí. Quiños igual en Quiroga non estivo, pero ti no Vicedo No. sí. A sesión plenario con deportividade como sempre, pero neste caso o resultado de Quiños 1, Tucho 2. Quiños, mil grazas por participar, mil grazas por sumarte a esta aventura de sesión plenario. E nada, agardámoste en próximas edicións, Quiños. Cando queirades. Moitas gracias. Nada, a vosotros, por estas cosas que facedes. E Tucho, moitos parabéns polo pase. Toca vernos, se queres, no Vicedo, pero se non vémonos nos cuartos de final. Hombre, verámonos antes, tomándolle un chisme. Parabéns. Gracias, vémonos, vamos cenar. Así foi esta 17ª sesión plenario, con plenario venga tamén como xit como sempre. Vémonos na próxima plenario, unha aperta. Un abrazo, ata a seguinte. Un abrazo. Aquí seguiremos cas eliminatorias dos oitavos de final, buscando pase aos cuartos. Grazas a todos e vémonos sempre www.futbolilugo.es.